Nazwę pocałunek miłości. Dlaczego? Por aquí. Wyobraźcie sobie, jedna skała rosła z góry, druga skała rosła z dołu, 1 centymetr na 100 lat, aż się połączyły. Potem, jak to w małżeństwie, przynajmniej niektórym, taka skała rośnie tylko wszerz. Kochani, zapraszam Was dalej. Słuchajcie, będzie to wyglądać tak, że ta tratwa, którą popłyniemy, ona ma określoną pojemność, więc będziemy wracać, można powiedzieć, indywidualnie. Jak gdzieś będziecie chcieli zrobić zdjęcia, to czas i okazja. Mira cómo cae. Sácame unha foto. Lago La Nevera. Eu é que quero disfrutar estas vistas un pouco máis. Lago La Nevera. Ai, arriba son as tiendas, hombre. Bueno, pois unha foto aquí neste banquito, non? Ui, sácame unha foto aquí, anda. Oi, quitasme aquí unha foto, Pero quería facer unha foto aquí, bueno, a volta. Imos ao lago Las Damas. Creo que non é tan espectacular porque non incide a luz como no primeiro. Oh, mira. Mira, é que hai papeles. Ves? E vasos de plástico. Isto sí que tiña que estar multado. A ver, vamos ao lago Las Damas que hai aí abaixo. Este é un privilexio. Ter estes cenotes no medio da cidade é un privilexio. Ah, sigue o balcón todo por aí. Despois de esperar aí pacientemente, decidimos non ir porque hai que vir antes das 10:15 da mañán porque despois chegan os tours. Pero un señoriño moi amable, un guía que estaba aí jardándolle a cola a 8 personas mentes nós subimos a ver este arbolito de pedra daqui, colleu o noso sitio e di, guardo el sitio para 8 personas. Os dos tours que veñen de Punta Cana ou de donde sea. Entonces, como nos dixo que do outro lado tamén se ve, pois ímonos alegremente ao outro lado. Mira, isto é de Parque Jurásico. Mira estas formacións con estes musgos. Mira. Que preciosidade, ama vida ao abanico. Que preciosidade, que frondosidade. De todas formas, o máis bonito é o primeiro. Ai, a tela da araña!
Selvático total, ¿eh? As poderosas raíces. Oi, xa están ali arriba gravando tamén, facendo o que eu fago. Parque de los Tres Ojos. Cueva Las Damas. La nevera. Que última la nevera que ten a barca. Lagos Zamagullones, Zaramagullones y Las Damas. El último en la nevera. O que colga destes árbores. Este no Parque Los Tres Ojos, pero exterior. Hai mesas para comer. No pise la grama. O que me chamaba a atención era isto que colga. Cuarto Lago, vese por aquí, ves? Vou ao Cuarto Lago. Tiña razón o señor que se ve desde aquí de arriba e non fai falta cruzar ese trocito en barca. Mira. Aí está todo o mundo. ¡Ai, que bonito! Desde aquí se ve. Vense todos. A ver. Aquí vémolos desde arriba. Ostra, aí está o Cuarto Lago. Sí que se ve desde arriba, sí. Porque a barca leva 10 personas, máis se son nenos, e xa pillamos os tours e as excursións, co cal ou se ven antes das 10:30 ou se non traen aquí a muchedumbre toda, bueno, como faría eu, se contratara o tour, vaya. Pero bueno, que non ten moita explicación, o sea, unha preciosidade, son cerotes, son covas. E a de azufre, a primeira, é que máis iluminada está. Cafeterías nas Cuarto Lago. Pois esperarei a Sara. Aquí da salida, oi que hai vento da excursión. Fómonos a facer as fotitos aí a ese asiento que ten unha cafetería que non lo iluminaron, que pon Parque Los Tres Ojos, na escaleira tamén. E agora imos ao Cuarto Lago, pero desde arriba, porque non valía a pena guardar toda esa cola para ir 200 metros en barco tirado por cordas. Mira, selvático total. Isto é unha maravilla. É que a República Dominicana ten de todo. Qué pena. Esta é a parte de arriba do parque. Estamos a perder o camiño do lago. Será por aí? Ou é por aquí? Como facemos? Vamos a explorar aquí e despois volvemos a baixar. Mira as planticas tropicais.
Debe ser por ali. Ali está, mira, a balconada. Uy, ellos y su tranquilidad. Este é un paraíso no medio da ciudad. Pasamos polo puente Rei Juan Carlos I, esta locura, e chegas aquí, hai unha paz, ainda así se oi o tráfico de fondo, Que me fixen traer auga. E os abanicos, os abanos. Salida, exit pay, pois nós estamos do revés. Aí está o lago. Si se ve moito mellor desde aquí. O cuarto lago. Mira, seguimos no Parque Natural dos Tres Ollos pola parte de arriba. Pero é que dunha preciosidade, Oh my God, ai, que ben se ve o lago desde aquí. Hombre, non valía a pena esperar todo aquelo. Mira, que igual non se ve ben a pedra blanca. E aquí xa vese mellor o lago. O cuarto lago de los Tres Ojos visto desde arriba. Ahí está. Ay, que se foi. Mira. Aquí está. Aquí está. Mira que pequeniño foi. Ahora foise. Pero eran distintos os nosos lagartos. Sí, é distinto. Si gravei outro día un lagarto, Ves, por eso non deixan pasar por aquí, para protexer un pouco a fauna. E mira, ainda así, botellas de Coca-Cola vacías. Por que o pechan? Porque a xente moi porca, moi maleducada. Moi porca, porque este é un sendeiriño que acabaron cerrando. A min, de verdad. Aí está outra vez o lago. O cuarto lago visto desde arriba. E as flores, unha pasada a variedade de flores que hai. Estas non son das máis bonitas, pero son así tipo orquídea. Pero de folla
lanceolada. Non é... Non son follas... Desde aquí non estou vendo ben, pero está aí abaixo. O cuarto lago está aí abaixo. É unha preciosidade, que si fai moitísimo calor. Moitísimo calor. Aquí. Sí que se ve, e vese o lago que está aí abaixo inmenso, incluso se ve ali a xente pasa outras covas. Este é a xente que pasou en barca. Vaya por Dios, non vale a pena. Gravar un texto nas follas da planta. Mira. Isto, nesa chiquitina tamén. Escribiron os nombres das parellas. Mira ti, hombre, a moda. Que divertido, carallo. Pois non sei canto dura a vida destas plantas, pero como sigan jodendo así, non dura moito a parella. Boa, fotaco desta aquí. Boleta pero mini, así como outras son enormes. Onde vai? Está aí, pequeniña. E aí ven outra rayada. Esta é unha de rayas, onde se meteu. Foise para aí, para a esquina. E outra pequeniña anda por aquí. Corre máis que min. E os paxaros. Esto había que multalo. Persona que tire un papel, unha botella, había que poñerlle unha multa. Eso sí, música en todos lados, ¿eh? Este tipo de palmas son impresionantes, que bonitas. Van todas unidas aí no medio. Como aquí. Mira. Todo en círculo. Unidas todas a unha sola rama. A unha sola... Como se di? É o pecíolo? Non me acordo. Hai que ler algo máis de botánica, e que xa recordamos xa esquecemos a EGB. Xa esquecemos a EGB e as ciencias naturais da EGB. Dos tipos de folla, das partes das plantas... A cuarta cova desde outro ángulo. Unha pasada, como caen as lianas. Non me extraña que desde aquí se gravara Tarzán. Aquí desde onde estou tamén colgan, e aí abaixo no lago tamén. Saímos a deixar o parque. Esta é a entrada, bueno, pois onde se baixa para a entrada, baixase todo por aí. Acabamos de deixar toda esta zona. Sara, vistes?
Alex Sensation.